mulleres seguimos cargadas de razóns para estarmos un ano máis nas rúas. Os avances na consecución dos nosos dereitos virá da nosa loita como mulleres, como traballadoras e como galegas. A movilización é o único camiño para conseguir traballo, igualdade e salarios dignos. Atallar a parcialidade involuntaria, sexa por coidados ou por outros motivos, é esencial, compañeiras, se se quere reducir a precariedade laboral e a fenda de xénero. Unha fenda salarial que, aínda que se reduciu levemente nos últimos anos, non foi por mor das normativas laborais, senón polo incremento do SMI, ao se situaren a maioría das traballadoras nos tramos de menores ingresos. Por certo, un SMI que non chega ao recomendado pola Carta Social Europea, isto é, o 60% do salario medio. En termos absolutos, a fenda salarial medra e acada os 4.687 euros en 2023. Ademais, as mozas entran no mercado laboral cus ingresos moi cativos. En 2023, a proporción de mulleres con ingresos inferiores ao SMI aumentou até o 40,5%, 3 décimas máis que no ano anterior. E nin sequera o maior nivel de formación que temos as mulleres abonda para recortar as diferenzas de ingresos cos homes. Estas condicións máis precarias afectan, como é lóxico, as nosas pensións. En no ano 23, a fenda de xénero das pensións chegou a acadar o 33,6%. Xunto a isto, demandamos a ampliación dos permisos retribuídos, facilitar as adaptacións de xornada e dispor duns servizos públicos que cubran as demandas reais e sirvan de apoio ás mulleres traballadoras con persoas idosas, crianzas ou dependentes a cargo. Porque, pese á propaganda, o goberno español desoíu as directrices europeas en canto á remuneración do permiso parental de 8 semanas, que, como sabedes, segue sendo sen retribuir. E, ademais, ignóranse tamén as recomendacións da Organización Mundial da Saúde, de tal forma que os permisos por maternidade, paternidade e lactación seguen por debaixo do recomendado. Outra das nosas demandas é o dereito a traballar sen ser acosadas ou violentadas, polo que exiximos que se elaboren e cumpran os plans contra o acoso nas empresas e que as inspeccións estexan vixiantes e castiguen de forma exemplar a violencia contra as mulleres no traballo. Mais o certo é que poucos avances se albiscan desde o goberno do Estado e mentres o Partido Popular, co obxectivo de non perder espazos de poder, contar co apoio de partidos racistas, machistas e homófobos que empregan o antifeminismo como unha ferramenta política para a movilización do voto conservador. Por isto, onte, hoxe e sempre, coa tiga na rúa, a loita continúa. Viva a loita das mulleres! Viva!